Moi bo día a todos e a todas e moi especialmente ás persoas que son traballadoras do mundo da cultura que hoxe nos acompañan neste debate e que penso que ten moito interese ter a súa presenza, a súa opinión e tamén en consideración que hoxe tiveran a ben darlle un maior sentido a este Parlamento e que, polo tanto, o que aquí falemos teña unha repercusión maior. E hoxe falamos de un aspecto que é moi importante nun país como Galiza, como é o noso patrimonio cultural, artístico, natural, un patrimonio inmaterial que se caracteriza no noso país por ser rico, variado, diverso, mais tamén nos temos que dicirlle, señor conselleiro, que estamos en franco desacordo co seu diagnóstico de que aquí todo está ben, todo está protegido e que aquí isto é simplemente un retoques non para adecuar un pouco mellor a legislación que temos. Hai problemas moi serios de conservación, de coñecemento, de investigación, de transferencia á sociedade do propio valor que ten a cultura e non só de transferencia á sociedade, mesmo de incumprimentos e de destrucción do patrimonio que son protagonizados pola propia Administración. Por lo tanto, temos unha diagnose ben diferente da que vostede facía na súa introdución, que tamén comparto a opinión que se dixo aquí, que desde logo o que vostede transmite logo non é o que aparece nos contidos concretos da lei. Nos imos a falar e a conceptualizar aquí o patrimonio desde o que son as tendencias que neste momento se están producindo, non mesmo esa definición que se fai na Convención de Faro de 2005, unha convención sobre o valor do patrimonio cultural que non ten ratificado o Estado español e que di que o patrimonio cultural é un conxunto de recursos herdados do pasado que as persoas consideran, calquera que sexa o réxime de propiedade dos bens, como reflexo e expresión dos seus valores, crenzas, saberes e tradicións en continua evolución, que inclúe todos os aspectos do entorno resultante da interacción no tempo entre as persoas e os lugares. Por lo tanto, nos recollemos e creemos que é importante que conceptualicemos o patrimonio fora dese concepto máis clásico e que ten que ver coa identidade, ten que ver cos valores, ten que ver tamén cos sentimentos dun pobo en relación non só cos bens materiais, sino tamén cos seus bens inmateriais. E isto, que en teoría vostedes din que o recollen, na práctica vemos como non aparece. Eu pediría un pouco de silencio porque é moi incómodo falar con tanto ruido de fondo. Xa sei que hai xente que non lle interesa o debate, mas creo que hai sitio fora como para poder facelo. Ben, pois eu decía que nós creemos que este concepto non aparece dunha maneira clara na lei, que é unha lei que, por outro lado, supón un retroceso moi importante en relación co que debería ser e unha oportunidade perdida de cara ao futuro. Non falaba o conselleiro que esta lei ven a sustituir a unha lei que naceu con consenso, unha lei que foi aprobada por unanimidade neste Parlamento. Lamentablemente, o procedemento que sigue o Goberno galego impide en un primeiro momento que xa iso se poda producir, porque esta lei xa nace con emendas de devolución de 3 dos grupos desta Cámara, porque entendemos que non supón un paso adiante, sino que realmente hai unha desprotección do patrimonio. Considero que xa só este punto de partida merecería que a Consellería e que o propio Partido Popular tivera a ben entender que esta lei se debería de retirar e que sería máis lóxico que constituíramos unha ponencia que partira de cero neste Parlamento, unha ponencia na que analizáramos os problemas e as carencias da legislación actual e que tamén puxera cales deben de ser os obxectivos e que os construíramos como unha participación real de todos os axentes que neste momento están falando sobre o patrimonio. Porque nós entendemos que hai unha protección e unha situación de grande fragilidade do patrimonio do noso país, hai unha historia todo o século XX de destrucción, mesmo moitas veces por parte da Administración, de elementos patrimoniais moi importante e, como tamén xa se mencionou neste debate, asistimos nestes últimos anos a unha desprotección crecente e a unha inacción por parte da Xunta de Galiza á hora de respetar a legalidade. Podemos falar de como se permitiron obras no río Sarria
que claramente atentaban contra unha parte dos nosos bens patrimoniais, non contra os vestixios que quedaban dunha ponte medieval. Podemos falar de como a Xunta de Galiza mirou para outro lado con obras de concellos, como por exemplo o Concello de Silleda, que destruiu un castro que estaba catalogado e que, por lo tanto, coñecía para facer unha carretera. Todo isto coa anuencia por parte da Xunta de Galiza. Podemos falar da necrópole de Coeses, podemos falar da Cova de Eirós, podemos falar do Castelo de Monterrey, podemos falar de como obras financiadas pola Xunta de Galiza de restauración de retablos acabaron producindo a destrucción de retablos no noso país, algo que se destapou nesa operación coñecida como Operación Retablo, e sabemos tamén que moitas desas empresas siguen contratando neste momento coa Xunta de Galiza. Por lo tanto, temos neste momento unha situación do noso patrimonio que nos consideramos que é moi delicada. Fíxense que mesmo frente á inacción da Xunta de Galiza están xurdindo iniciativas de carácter social, iniciativas moi importantes como Patrimonio Galego, como outras entidades que levan moito tempo traballando na recuperación do noso patrimonio construído e na recuperación do noso patrimonio inmaterial, e que están alertando da desprotección, do desinterese da Xunta de Galiza e da falta de medios e recursos. E isto é algo moi importante en relación co futuro do patrimonio. Fíxense que disparate. A Xunta de Galiza, no ano en que ten previsto aprobar a Lei de Patrimonio, reduciu nun 6% os orzamentos que adica a patrimonio cultural. Pero é que cando analizamos as prioridades da súa consellería, señor conselleiro, que vemos? Que a Cidade da Cultura ten máis recurso que todos os investimentos reais para protexer o patrimonio cultural deste país. Fíxense, 9 millóns de euros que adica a Xunta de Galiza a Cidade da Cultura, 8 millóns de euros de investimento real en protección do patrimonio. Cree que é lóxico, cree que é sostível, pero que para máis abondamento vemos como desde que goberna o Partido Popular o patrimonio sufriu unha reducción, os recursos do patrimonio, do 42%, que non ten nada a ver coa reducción global dos orzamentos, sino que é unha decisión política que vai en contra do mantemento do noso tecido. E para finalizar neste apartado que se refire ao ámbito económico, a memoria que acompaña esta lei é unha auténtica vergoña. Eu invito as súas señorías a que a vexan, porque é normal que nos diga a Xunta de Galiza que o custe das actuacións anuais e de financiamento previsto para a aplicación desta lei no ano 2016 son de 370.000 euros, no ano 2017 son de 400.000 e no ano 2018 son de 320.000. Señor conselleiro, isto non é serio, isto non é riguroso, e o único que demostra é como vostedes non teñen ningún tipo de interese na protección do noso patrimonio. E nese sentido, permítame unha cuestión que vostede resaltaba moito. Falounos de que o grande aporte desta lei é que van a dotar de máis competencias aos concellos. Eu nunca creín que as competencias se podan derivar sin medios económicos. É un auténtico, son vostedes o único goberno que está por facerse un lifting competencial, porque as competencias exclusivas que teñen recoñecidas no propio Estatuto de Autonomía parece que lles quedan grandes, non? Entón, a grande aportación que fai a Xunta nesta ola de segunda descentralización que falan aquí na exposición de motivos da lei é derivar estas competencias aos concellos. E fano con unha argumentación, señor conselleiro, que non é de recibo. É máis, eu diría que vergoñentas as valoracións que vostedes poñen na exposición de motivos. Primeiro, dignos que o feito de que a Xunta exerza as competencias é a tradicional centralización. Bueno, isto é unha cuestión de vostedes, que din a tradicional centralización da xestión pública do patrimonio co gallo da alta pericia técnica. Parece ser que a alta pericia técnica é algo negativo, non? E a necesidade do ditame experto non contribúen ao sentimento de proximidade e identificación da cidadanía co patrimonio cultural que de alguna maneira lle pertence como expresión da identidade colectiva na que se insire. E logo dinos, só unha visión paternalista, dirixista e intervencionista pode mirar con desconfianza o papel relevante dos concellos. Seguir protexendo e conservando o patrimonio cultural de costas aos concellos implica, ao cabo, facelo de costas á propia cidadanía. Señor conselleiro, que é o que nos quere dicir nesta exposición de motivos? Primeiro, que o feito de que exerza a Xunta as competencias vai en contra da protección do patrimonio. Quere dicirnos que hai demasiada protección patrimonial. Quere dicirnos que o feito
de que se xestionen as competencias desta Xunta de Galiza é xestionar de costas á cidadanía. Penso que isto merece unha explicación, porque é un tipo de argumentación que xustifica a lei, que vai na exposición de motivos, que é, digo yo de verdade, eu creo que impresentable que aparezca nunha lei e, sobre todo, polo que significa de denostar a protección patrimonial e de denostar o papel dos concellos. Díganos, señor conselleiro, como pretende vostede que concellos que teñen competencias exclusivas en materia de urbanismo, que hai anos, como se viu que non se podían exercer, se creou unha ausencia da legalidade para ter instrumentos que permitan exercer as competencias propias dos concellos, e vostede nos di que no medio dunha crise económica, sin recursos e sin medios, a grande novidade desta lei é descentralizar as competencias para os concellos, sin medios, sin recursos, sin personal técnico. Falounos tamén de un problema de burocracia e de lentitude. Nos estamos en desacordo cunha cuestión. O problema que ten a legislación e a aplicación da Lei de Patrimonio é a falta de medios e recursos e personal técnico da Administración. Díganos, señor conselleiro, cantos arqueólogos ten a Xunta de Galiza para facer todos os informes que ten que facer? Cal é o personal técnico con que conta a Dirección Xeral de Patrimonio? Non será ese o problema e non o que vostede nos dixo aquí, pois eu creo que dunha forma, hasta diría que un pouco superficial e que non parece propia de que ten tantos medios e tantos recursos na Xunta de Galiza. Nos solicitamos tamén a devolución desta lei porque creemos que vai a provocar maior discrecionalidade e inseguridade xurídica, con conceptos moi pouco claros que van a crear confusión. Fíxense, créanse dous rexistros de bens culturais, o de ben catalogados e o dos BIC, xunto cun terceiro que é o Censo de Patrimonio Cultural. Non se establece ningún tipo de relación entre eles. Temos un censo que ademais crea unha ficción de protección porque utiliza unha normativa que a xente entende como que protexe, pero que o propio proxecto de lei di que o feito de que un ben este escrito no censo non implica ningún tipo de protección. É dicir, que é un censo que non vale absolutamente para nada. Non sería máis lóxico darlle publicidade aos censos que hai e non estar creando instrumentos que logo na práctica non van a valer para nada? Crea un instrumento como son as áreas de amortecemento que nós tamén creemos que son un auténtico disparate. Establecen vostedes unha serie de inexactitudes en como se cataloga o patrimonio, que mesmo van a desprotexer bens que ca actual legislación están protegidos, porque utilizan as referencias temporais para clasificar os bens. Entón vemos, por exemplo, contido do patrimonio arqueolóxico. Os bens de arquitectura defensiva son bens de interese cultural cando sexan antes de 1849. Os edificios religiosos cando estén construídos antes de 1836, como se despois non houbera bens construídos que teñan ese valor. Vemos que, por exemplo, nos edificios destinados a uso privado só se protexen os construídos con anterioridade de 1803. Non se nos explica por que fan este tipo de catalogacións que, como decimos, desprotexen bens que neste momento xa están protegidos. O proxecto carece dunha estrategia de participación social na xestión do patrimonio, que é clave se realmente queremos facer e protexer un patrimonio tan extenso e rico como o noso. O problema non é quen exerce as competencias, o problema é a falta de medios e recursos para protexer o patrimonio e a falta de sensibilidade na Xunta a hora de realmente buscar a posta en valor, a transferencia do importante do significado destos bens. Siguen mantendo un trato de privilexio para a Igrexa Católica, un convenio, unha comisión mixta que non só non soluciona os problemas, sino que estamos vendo que na práctica significa a ausencia de control da Xunta de Galiza dos bens patrimoniais da Igrexa. Nós queremos relacións democráticas e igualitarias, non esa preponderancia da Igrexa Católica en relación cos bens que son un patrimonio de todos e de todas. Siguen sin tratar os bens arqueolóxicos como bens de dominio público que son. Non resolven, señor conselleiro, a problemática do tratamento, conservación, estudio e exhibición dos nosos bens arqueolóxicos. Non establecen tampouco medidas e compromisos claros para a compensación ás persoas propietarias de bens culturais protegidos, ningún compromiso real da Xunta para manter o noso patrimonio tradicional. Hai casas
a casa tradicional galega debería de estar protexida. Todo ese rico patrimonio que está en moitas das aldeas tirado e que non hai recursos para protexelo, a Xunta de Galiza non actúa nin ten medidas nese ámbito. E, finalmente, tampouco vostedes abordan neste texto legal un problema que lle crearon a moitos traballadores e traballadoras da cultura, a moitos traballadores e traballadoras do patrimonio, que lle están impedindo poder facer visitas guiadas, mesmo aquelas persoas que dirixiron proxectos arqueolóxicos e excavacións, e que están confundindo o turístico co cultural. Os traballadores e traballadoras do patrimonio, a xente que está facendo a súa labor como historiador, como arqueólogos, como investigadores, teñen que ter capacidade para poder intervir desde un xeito educativo nesos propios proxectos. Nós, señor conselleiro, pensamos que se a Xunta de Galiza realmente tivera interese polo patrimonio, non vería a última hora con unha lei que é un paso atrás, que non é un paso adiante, unha lei sen orzamentos, unha lei que desprotexe e que na práctica non vai aportar nada máis que confusión, inseguridade xurídica e desprotección do noso patrimonio. Se realmente lles interesa o patrimonio, o que podemos facer é sentarnos e ver como se poden incrementar os recursos para ter realmente medios para poder conservar, protexer e ter en unha mellor posición o noso patrimonio cultural, porque o teñen vostedes nunha política que é propia dunha economía de guerra. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Grupos non emendantes, Grupo Parlamentario Socialista, señora Burgo. Moitas gracias, señor presidente. Moi bos días, señorías, señor